A fraga apertaba fermosa. O sol bailaba no ceo. As árbores e as flores estaban moi contentas. Pero de repente escoitaron unhos lamentos. Oh, as bolboretas están tristes. Que vos pasa, bolboretas? Por que chorades? Mirade para nós, as nosas ás non teñen ningunha cor. Onde se viron unhas bolboretas sin cores? Oh. Non vos preocupedes, bolboretas, pensaremos. Así foi como coa axuda de todos e as bolboretas puideron volar contentas pola fraga. Chihuahua. Yeah. Hoxe é un gran día para a mona Simona, pois vai á voz de tío Lino, que vive por alí, no quinto pino, que é o seu mellor amigo. Con este día soleado vai casar Lino todo namorado. Moito non hei de almorzar, se no casamento quero tampar. Cucú, cucú, cucú. Non poden ser as 10. E eu sen saber que. Vestida para ir de festa. Cansada de buscar, púxose a andar sen saber que con moitas sorpresas se ía atopar. B, A, B, B, B. Cunha lazada na cola emprendeu o camiño sola. Iba con paso lento a asistir a un casamento e veu a cebra Xuliana trotando pola sabana. Mona Simona, canto tempo? Fai moito que non nos vemos. Un abrazo, moniña. Ai, mona. Que tiñas clase? Onde vas tan arreglada? Mana? Vou ás bodas de Lino, que vive no quinto pino. Crees que vou ben vestida para unha festa tan distinguida? Unha mona de postín cunha lazada carmín. Unha mona de postín cunha lazada carmín. Luz dirás, mais a onde vaias, que a miña conocerás. Ay, hola, sí. Adiós, Simona. Adiós. É unha mona moi coqueta, feliz ca súa camiseta. Seguiu o moreno pandeiro andando polo sendeiro, ata que nunha solana veu o avestruz Mariluz. Ai, mona Simona. Onde vas, mona Simona, tan arreglada e tan mona? Vou ás bodas de Lino, que vive no quinto pino. Crees que vou ben vestida para unha festa tan distinguida? Unha mona tan graciosa, con esa camiseta tan sosa, resaltarás na túa belleza entre todas as fresas. Simona iba entusiasmada, coa cabeza moi adornada. En cuanto falaría con madre, seguiu a súa viaxe e co seu chegou a 7 máis 10. Onde vas, mona Simona? Tan arreglada e tan mona. Vou ás bodas de Lino, que vive no quinto pino. Crees que vou ben vestida para unha festa tan distinguida? Unha neve de nobreza, cun plumón na cabeza. Irás máis elegante con estas luvas brillantes. Onde vai miña señora tan arreglada e tan mimada? Vou ás bodas de Nino, que vive no quinto pino. Crees que vou ben vestida para unha festa tan distinguida? Unha mona tan friolera, co nordés que fai en Burela. Precisa dun abrigo coma este que ten o teu amigo. Cun abrigo de Animal Print. Pachen de guapa como nunca estás vindo. Simona estaba orgullosa de levar pel tan luxosa. Presumida de hombre venigoso. Chegou á estreita congosta e veu a araña Pipirigaña rozando na herba cunha lagaña. Onde vas, nena Simona, tan arreglada e tan mona? Vou ás bodas de Nino, que vive no quinto pino. Crees que vou ben vestida para unha festa tan distinguida? Unha mona tan coqueta, nese sentido ía adornar a chaqueta. Ensinouche unha bufanda pa que non collas frío na parranda. Chao, mona Simona. Chao. E a mona comezábase a cansar, por iso nunha poza decide descansar. Estaba moi tranquiliña e comezou a xogar. Crac, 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 crac. Onde vas? Crac. Mona Simona, tan arreglada, crac, e tan mona. Vou ás bodas de Lino, que vive no quinto pino. Crees que vou ben vestida para unha festa tan distinguida? Non te vexo moi animada, parello de festa rachada, pero levas un modeliño que nin Agatha Ruiz de la Prada. Non teño nada para che deixar, pero si auga para a túa sede. Crac. Ya, ya. E despois do breve descanso, reanudou Simona seu paso para ir á boda de Lino, que vivía no quinto pino e que era o seu mellor amigo. Do que non se decatara era de que ningún agasallo levara, nin de cara. Non había, pero quen si coñecía era a vella raíña. Onde vas, mona Simona, tan arreglada e tan mona? Vou ás bodas de Lino, que vive no quinto pino, e do que non me decatara é de que ningún agasallo levaba. Terás un gotiño de mel para ter un detalle con el? Temos mel no valadouro, non é de Carballo. É da colmea da vella Carballo. Ese será un bo agasallo. Atopouse coa elefanta Farsanta, que lle preguntou: Onde vas, mona Simona? Tan arreglada, tan mona? Vou ás bodas de Nino, que vive no quinto pino. Crees que vou ben vestida para unha festa tan distinguida? Unha mona tan salada, cunha camisa raiada. Unha mona nunha festa, con tres plumas na testa. Unha mona tan sinxela, con pel amarela. Unha mona bailarina, con estampada gabardina. Oiche, mona Simona, unha mona como a ti necesita que lle digan onde ten que vestir. E Simona, disgustada, parouse a pensar que de 14 o que máis lle gustaba era a súa lazada. O mellor para unha mona é unha lazada de fiestrouna. Se quero vivir contenta, non podo estar tan pendente do que opine o resto da xente.